Continuamos en este Vigo Debate, hablando sobre la ley CELA. Nos estamos centrando ahora en el futuro de los centros de educación especial, cuál va a ser su futuro a partir de la aplicación de esta nueva ley. Ya había dado su opinión Ana Fraile del Sindicato de Estudiantes. Miguel Areses, ¿qué opinas a este respecto? Bueno, nosotros opinamos que todos los niños tienen unas necesidades diferentes. Concretamente, los niños que tienen necesidades especiales, pues habría que tener en cuenta la opinión de los expertos y la opinión de las familias. Y en base a ello, que las familias pudiesen decidir sobre la inclusión de sus hijos en un centro ordinario o la de un centro especializado, que no debe ser la administración la que tome esa decisión. Simplemente. Simplemente. ¿Vosotros creéis que sí que hay riesgo de desaparición, por tanto, de estos centros? No. Eu quero lembrar un par de cousas. España está condenada polo Comité da ONU dende 2018 por un cumplimento da Convención dos Dereitos Humanos das Persoas con Discapacidade, por incumplir reiterada e sistemáticamente o dereito das familias a unha educación inclusiva nos centros ordinarios. Isto xa leva... España firmou fai anos esta declaración, esta Convención de Dereitos Humanos de Persoas con Discapacidade, e nela está incluído, porque son informes técnicos de especialistas, que os nenos e nenas con necesidades específicas de apoio educativo deben ter unha escolarización dentro do que sexa posible nun centro ordinario, dotando dos recursos humanos, de especialistas, de equipo de orientadores que se chaman, e recursos tamén técnicos, para que poidan ter unha escolarización e unha inclusión real dentro das propias escolas ordinarias. Que ocorre? Que en España os centros de educación especial foron, digamos, un lugar de tamén un pouco a veces saída para poder ter unha escolarización destos alumnos con altas discapacidades. Por suposto, esta lei garante a liberdade de elección das familias, non exclúe a ninguén de que poida elixir onde leva os seus nenos. Pero o que di é que en 10 anos intentarase de que haxa os recursos suficientes de recursos humanos, como decía antes, de orientación e de recursos técnicos, para que nas escolas ordinarias, se así o desexan as familias, podan ser matriculados estos rapaces e rapazas con necesidades específicas de apoio educativo. Simplemente di eso a lei, que seguirán existindo esos centros específicos, especializados, para grandes discapacidades sobre todo, e que na escola ordinaria pois poda haber máis capacidade de inclusión, que realmente é a posibilidade real dos alumnos, porque na sociedade que nos rodea, a todos nós, pois temos exemplos de persoas con discapacidade que teñen posibilidades de ter un traballo, de ter unha vida digna e de estar incluídos na sociedade, que é o que ten que ser. Por alusións, alguén que quera comentar algo máis? Bueno, pues si nadie habla, paso al siguiente tema, que el tiempo apremia, que hemos perdido mucho con la concertada. La repetición de curso, que según la LOMLOE será excepcional y la decidirá todo el equipo docente. Es decir, si el claustro de profesores considera alguna persona que tendría una o dos materias suspensas, pues pueda promocionar y seguir en el siguiente curso. Por tanto, las repeticiones parece que se va a convertir en algo excepcional. Miguel Areses, ¿qué opinión te merece esto al respecto? Pues la educación de los hijos nos preocupa a las familias y creemos que inculcarles una educación de la cultura del esfuerzo, del resultado, del éxito es bueno. No es bueno inculcarles haz lo que quieras de tu vida, que da igual, vas a pasar, porque la vida no es así. La vida es difícil, la vida hay que luchar para conseguir lo que se quiere y poco más tengo que añadir al respecto. Estar pasando cursos sin aprobar asignaturas lo único que conduce es a una mala educación, a una mala cultura, a no luchar por lo que quieres. Ana, como estudiante además. Bien.
Sí, pois contestando a iso, dende o Sindicato de Estudantes observamos con especial preocupación precisamente a definición que facemos como sociedade desa cultura do esforzo ou incluso da meritocracia que se nos inculca a través do sistema educativo. Esta cultura do esforzo está baseada nunhas premisas que están certamente alteradas. O esforzo habitualmente no sistema educativo non equivale a unha nota alta. Mais esforzo non é equivalente, non é un equivalente, nin é unha garantía dunha nota alta, nin dun aprobado, nin un suspenso é unha garantía de que un alumno se esforzou menos ou é peor alumno. Queremos poñer isto de relevo porque é evidente que maiores recursos económicos implican tamén maiores recursos educativos fora do sistema público. Por exemplo, o acceso a academias, o acceso a clases particulares. Tamén incluso agora mesmo na pandemia, algo que pon de relevo precisamente o COVID, é a falta de recursos electrónicos, a falta de recursos informáticos nas casas ou incluso estructurais. É dicir, unha familia que ten falta de recursos estructurais na súa propia casa, que os nenos teñen que compartir unha habitación todos xuntes, que se ven obrigades a compartir un escritorio, non teñen un espazo de estudo concreto ou se ven obrigados a facer coidados a familiares enfermos, etc. Evidentemente, estas persoas non están nunha situación de equidade, nunha situación de igualdade con outros alumnos e, por tanto, consideramos que é algo importante de valorar, posto que por moito que esa persoa se esforce, non vai conseguir o mesmo resultado con unha persoa que ten toda a tranquilidade do mundo, que ten unhas circunstancias favorables ao estudo. Circunstancias son demasiado importantes como para obvialas e falar simplemente dunha cultura do esforzo. Evidentemente, o esforzo é algo moi importante, mas este punto non está a comunicar o estudantado que dá igual o que fagamos con a nosa vida, que imos a aprobar igual. Non. Hai unha xunta de avaliación que vai determinar se nos merecemos iso. Vaise valorar o noso esforzo, vaise valorar a nosa superación persoal. E hai moitísimas alumnas que de verdade merecen, incluso con 2 asignaturas suspensas, pasar de curso porque se superaron persoalmente, porque viviron circunstancias realmente duras e realmente condicionantes do seu desenvolvemento educativo. Miguel Álvarez. Sí, estou bastante de acordo co que di Ana, no senso de que España, Galicia tamén, neste caso, ten un grave problema de fracaso escolar, que se chama, non? Digamos que os alumnos non superen a educación obrigatoria. Entón, dende todas as leis que hemos levado dende dende a democracia, desde o período democrático, eso foi un mal estrutural que intenta ser arranxado por as leis, pero isto é un problema que non só se regula normativamente, senón que está tamén no seo da sociedade e das familias, das súas posibilidades de recursos sociais, recursos materiais, e que ten logo un reflexo na propia escola, porque hai fracaso escolar. Por qué? Porque moitas familias non poden dar o que poden ser necesario para poder superar as asignaturas. Entón, os colexios, os institutos, deben ser tamén un modelo de reforzo ou de engadir esas posibilidades que están en carencia nesas familias para que esos alumnos finalmente poidan superar esa etapa obrigatoria, polo menos ter unha titulación da ESO que permítase ter unhas mínimas opcións na sociedade na que vivimos. Entón, a escola e os institutos teñen que ser un lugar de reforzo daquelas persoas que non poden superar esas dificultades ou esas carencias, se a veces hai que superar un curso con unha asignatura suspensa, digamos que hai que ter en conta que moitas veces os contidos non son máis o máis importante dunha educación, senón as competencias que están dentro da escola, as competencias para poder superar dificultades e poder facer unha vida
non sendo dependentes, vamos a decir así, ¿no? De outras persoas. Entón, bueno, nos pensamos que estes reforzos para poder superar as dificultades cando veñen dadas dende un punto de vista familiar ou social, pois é esencial para que o sistema educativo sexa equitativo e teña as posibilidades para todos e todas. Bien, yo solo quería también añadirle a Ana, un poco por alusión, de que la nota de un alumno con una asignatura no la marca solo un examen. Hay unos excelentes profesionales, que son los profesores, tanto de colegios públicos como públicos concertados, que saben lo que se está esforzando un alumno, que saben cómo ha hecho el examen y cómo podía haberlo hecho, que saben el trabajo que hace en clase y que en base a todo eso evalúan, ¿sabes? No se trata de dar aquí aprobados generales, se trata de inculcar, pensamos, a los alumnos que el esfuerzo tiene su recompensa. No he dicho que un examen 10 tengas un 10, he dicho el esfuerzo a lo largo de todo un curso escolar y en base a eso pues se califica. Es decir, que un alumno tiene que saber, un hijo mío tiene que saber que cuanto más trabaje en esta vida, que cuanto más esfuerce, más suerte va a tener. No puedo decirle, haz lo que puedas, que te va a ir muy bien en la vida, porque... En fin, nada más. Bueno, eso es un poco simple. Ya, sí, pero... Sí. No, esforzo, a cultura do esforzo sempre é importante, todos o levamos incluso no DNA, porque dende que nacemos intentamos superarlo, non? O que ocorre é que moitas veces existen outras cousas alleas aos nenos, ás nenas, ás crianzas, que impiden que podan desenrolar todo o seu potencial, tanto sexan cuestións socioeconómicas, cuestións de necesidades específicas por unha discapacidade ou cualquier outro impedimento que permitan desenrolar todo o seu potencial. Entón, a escola ten que ser un lugar onde se poda compensar esas diferencias, esas imposibilidades, non para que aprobe todo o mundo, evidentemente, eso sería absurdo e non ocorre, ademais, eso non ocorre, pero que si cada persoa teña as posibilidades máximas de poder chegar a unha vida dependente, o sea, independente, e con capacidades para superar as dificultades na vida. Gustaríame engadir que, por supuesto, en ningún momento quería criticar, evidentemente, defender o esforzo como máxima para os mellores resultados. Evidentemente, está claro que o ideal sería que o esforzo sempre fose un equivalente de bons resultados e, evidentemente, creo que todos queremos o mellor para xeracións que veñen, todos imos inculcar eses valores de canto máis esforzo, máis vai valer o resultado. Efectivamente, estou totalmente de acordo con ambos os dos compañeiros neste sentido e, por suposto, non quería infravalorar o labor das profesionais educativas que están a cargo destas tarefas. Mais é certo que precisamente... Por exemplo, o aumento das ratios ao longo dos anos dificulta que moitos profesionais da educación poidan chegar a coñecer o alumnado realmente. Quer dicir, evidentemente ocorre, evidentemente hai unha conexión alumnado-profesorado que se produce, mas moitas veces é máis superficial ou mellor é máis difícil determinar por que circunstancias está pasando o alumnado e, por tanto, faise necesaria esa avaliación final na xunta de avaliación que decida se esas dúas asignaturas suspensas están suspensas por falta de capacidades, por falta de coñecemento ou por realmente outros condicionantes que se poderían obviar na valoración. Por tanto, claro que considero que as notas se poñen cun traballo duro, exhaustivo. Non considero que ningún profesional poña as súas avaliacións en función de algo, digamos, aleatorio. Non penso que haxa razóns aleatorias para as notas, evidentemente, mas se vemos as porcentaxes de avaliación nas programacións xerais, tanto da escola pública como concertada, os exames pesan moitísimo máis que moitos outros aspectos que se valorasen máis
poderían promover esa equidade. Por tanto, sí, evidentemente, os exámenes non son os únicos condicionantes desas notas, mas sí que condicionan moito, sí que pesan moito, e un mal día ou unha mala semana pode significar moito na vida estudantil de gran parte do alumnado. Por tanto, considero que... Perdón. Nada. Es que quedan uns 10 minutos de debate, quedan 2 temas por tratar, así que vamos a ver, se facemos intervencións o mellor máis breves, pois podemos tratar os dous. O tema do castelán, do castellano, como lengua vehicular, la LOMLOE contempla que tanto el castellano como las lenguas cooficiales, como en nuestro caso aquí en Galicia el gallego, tengan consideración de lenguas vehiculares, y dice la ley que al terminar la educación básica todo el alumnado domine plenamente la lengua castellana y en su caso la lengua cooficial correspondiente. Algunos creen que esto supone que el castellano pueda quedar algo perjudicado en este territorio, por ejemplo en Galicia. ¿Cómo lo veis, Miguel Areses? Venga, en primer lugar. Bueno, pues las lenguas son importantísimas para el futuro de nuestros hijos. Es importantísimo que los niños sepan hablar correctamente el castellano, que conozcan, por supuesto, aquí en Galicia el gallego y que tengan la oportunidad, de si un día quieren ir a estudiar una carrera o desarrollar una actividad profesional a Cataluña, por ejemplo, pues que se entiendan allí con el idioma nacional, que es el castellano. El quitarlo como lengua vehicular, ¿va a influir? Pues no lo sé. Habría que ver qué está sucediendo en estas comunidades autónomas donde parece que está vetado, si esos niños van a tener la misma oportunidad de salir de ahí y hablar en castellano como los que no, ¿sabes? O sea, que es un poco... Yo creo que es un tema que han querido tocar en plan político, para tener el voto de partidos nacionalistas. Pero, Miguel, aquí en Galicia, ¿tú cómo ves la situación? ¿Crees que existe un problema? Aquí en Galicia, pues mira, ojalá que mis hijos estudiasen castellano, gallego y portugués, porque laboralmente yo creo que les va a hacer falta dentro de unos años. Pero, por supuesto, el castellano es un idioma que nos une a todos los españoles y que no se puede descuidar. Miguel Foampas. Pois eu penso que, como falamos antes de respecto á concertada e á pública, isto tamén vai un pouco por barrios, por comunidades autónomas. Aquí en Galicia o problema, sendo un problema de que o galego en certas zoas está restringido, tamén porque as familias non o usan habitualmente, eso tamén hai que dicilo nas zonas urbanas, máis en Vigo, menos en Coruña, ainda menos en Santiago falase máis en galego, nas familias, na rúa. Pois na educación tamén existe esas diferenzas e penso que non é tan claro a problemática como ocorre en Cataluña. De un senso, digamos, fora da normativa, xa se estaba establecendo que o catalán era un idioma predominante ali, así de claro, porque se ti vas ás escolas en Cataluña, solamente se dan nun 99% dos casos a asignatura de castelán e castelán, o resto é todo en catalán. Aquí en Galicia penso que hai un equilibrio entre estas dúas linguas que son imprescindibles coñecelas e dominalas, e ademais o inglés, que penso que é un idioma, inda que non operamos, universal para determinadas áreas profesionais que vanche abrir moitísimas portas no futuro. Entón penso que hai que dominar todas as linguas que podan ser úteis. O galego temos a condición de ser coñecedores obrigatoriamente do idioma da nosa cultura para poder seguir conservando este patrimonio que nos veu dado dende fai tantos séculos. Entón, é imprescindible ese coñecemento e a utilización na vida ordinaria e na escola. Eso xa é unha liberdade de elección das persoas ou das familias. Non se pode impoñer nin que se fale castelán na vida cotiá ou que se fale galego. Cada un
pois optará por unha opción pois defendendo a súa ideoloxía, o seu pensamento ou a corrente de opinión que sexa. A escola nunca pode ser un lugar digamos, de vehiculización da política no senso idiomático, pero sí dar todas as opcións para que calqueira poda utilizalas e coñecelas debidamente. Ana? Bueno, eu como estudante de estudos lingüísticos e literarios galego-portugueses, pois teño bastante que dicir sobre este tema, podería pasarme horas, pero tentarei ser breve. ¿Cómo se chama a titulación? Repite, Ana, por favor, porque é curiosa. A titulación, como é? A túa carreira, como se chama o título exacto? A miña carreira é simultaneidade de grao en estudos lingüísticos e literarios ingleses e galego-portugueses. Moi completo. Hai idiomas a mogollón, non? Que non se Perdón? diga. No, que idiomas a mogollón, digo, que non se diga. Sí. Bueno, considero que evidentemente o tema lingüístico sempre é algo importante. Creo que para calquera pobo o tema lingüístico é algo importante, especialmente, evidentemente, voulle dar moita máis importancia que moitas outras persoas. Considero que nesta lei o tema lingüístico e o debate que se está a xerar realmente por un cambio terminolóxico. En ningún momento o castelán vai quedar en situación de desigualdade, en situación de vulnerabilidade ante o galego. Todo o contrario, imos ter unha continuidade da política lingüística que o PP levando a cabo en Galiza tantos anos e que tanto dano está facendo realmente o galego, sinto dicilo, pero é unha realidade. Penso que efectivamente non vai ter ningunha repercusión efectiva na educación do estudantado. Penso que as cuotas idiomáticas van ser as mesmas ata que non se faga unha especificación sobre as mesmas e sobre un cambio necesario sobre as mesmas. Agora mesmo, teóricamente, a situación está dividida en terzos, un terzo para o castelán, un terzo para o galego, un terzo para o inglés, mas isto non se dá nas aplicacións prácticas. O inglés, evidentemente, téntase incluir, mas, quero dicir, non hai unha viabilidade absoluta e, por tanto, moitos dos terreos que se lles tentou aportar o inglés na escola, tanto pública como concertada, está se lle dando o castelán. O castelán está presente nas aulas sempre, incluso en materias que se especificaron como obrigatoriamente impartidas en galego, estánse a impartir en castelán. É dicir, en ningún momento hai unha negación de dereitos lingüísticos para o castelán. Penso que o debate é bastante artificial, incluso cando este tema. Penso que o máis intelixente pola nosa parte, pola parte do povo, sería discutir temas sobre, dentro do tema lingüístico, o acceso á cultura nestas linguas cooficiais. Bueno, o castelán tamén é cooficial con estas linguas, entendámonos, pero co galego, co catalán, co euskera, etc. Penso que moitas reivindicacións este verán se fixeron en torno á televisión pública galega. A mocidade galega non conta con plataformas, con espazos seguros para desenvolver a súa actividade lingüística con normalidade. Non asociamos o galego á mocidade erróneamente. Hai gran parte da mocidade galegofalante que non conta con recursos de ocio en galego, con recursos culturais en galego, e realmente é unha vergonza e que, aínda por riba, esteamos a levar o debate á suposta vulnerabilidade do castelán. Quédanos moi poquinho tempo, quero así unha píldora de cada 30 segundos, un minuto, para falar do tema da religión, porque non va a computar para la obtención de becas ni tampouco para la selectividad. Es decir, hay la obligación de ofertarla, pero la nota pues no va a contar. Miguel Álvarez, Juan Pas. Pois nós sabemos ben, porque as religións deberían ser ensinadas fora do ámbito educativo, porque cada religión en España católica, que é a predominante, non? É un aspecto da vida particular das persoas, das súas crenzas, e, polo tanto, debería ser ensinada, pois, no caso da religión católica, nas igrexas, na catequesis, que se chama, para a religión musulmana,
pois ao mesmo senso para a religión budista ou outras religións o mesmo. Entón, penso que a lei pois marca o camiño que debe ser o que di a Constitución española, que España é un país laico. Simplemente eso. Sí. Miguel Areses, más plurales. Pues sí, pues la reforma educativa elimina la obligación de cursar religión, eliminándola del tema de notas, con lo cual es una contraposición con la práctica totalidad de los países europeos que tienen la asignatura de religión en sus planes de estudio. O sea, tú ves hay una discriminación, por tanto, no lo entiendes. Sí, porque es nuestras raíces, o sea, y conocerlo, pues no va a hacer daño a nadie. Ana? Claro que o coñecemento da religión non fará dano a ninguén. De feito, os estudos de historia e cultura das religións poden ser algo moi interesante no sistema educativo, como cultura xeral, penso que é algo moi interesante, mas nos centros educativos españois a asignatura que se imparte é religión católica. Temos que ter moi claro que, evidentemente, impoñer unha fe na asignatura, por moito que sexa en clave de cultura xeral, é algo que xa posiciona un debate ideolóxico dentro das aulas, e iso evidentemente non se pode permitir. Esa é unha asignatura optativa que está a ponderar para notas, mentres que outras laicas non. Evidentemente, ponse o estudantado nun debate, nunha situación moi complexa, penso que non é xusto, que non é algo igualitario. Penso que moitas persoas coincidirán comigo nisto. Non estamos a querer excluir ningunha fe, evidentemente, quen procese a religión católica ten todo o dereito a procesala e a non ser excluído por ese motivo, mas non estamos a excluir a ese alumnado das aulas, ni moitísimo menos, senón precisamente permitindo que quen curse esa materia sexa quen realmente desexe cursar, e non aquela persoa que pense que pode sair beneficiada en canto a notas, en canto a calificación, por cursar esa materia, digamos. Penso que foi unha decisión moi acertada, e dentro do sindicato de estudantes consideramos que incluso deberíamos traballar máis para desplazar a religión católica das aulas, porque verdadeiramente acaba convertindo en factor de adoctrinamento. E iso, a fe é algo individual, familiar, e pensamos que non debe ter cabida nas aulas. Tenemos que dejarlo aquí. Lo siento por si alguno quería responder a lo que se acaba de decir, pero lo dejamos para otra ocasión. Ha sido un debate creo que muy interesante. A mí me ha pasado el tiempo volando y sé que hay temas que podíamos haber profundizado un poco más, pero bueno, quién sabe, a lo mejor en unos meses volvemos a hacer esta mesa de debate porque hay temas que vuelven a ser noticias respecto a la educación. Así que Ana Fraile, Miguel Areses y Miguel Álvarez, gracias a los tres por estar aquí hoy con nosotros y hasta otra. Muchas gracias. Muchas gracias. Gracias a vosotros. Muchas gracias a vos. Y aquí lo vemos para la semana que viene, más Vigo Debate. Gracias por estar aquí con nosotros. Que tengan buena semana. Adiós.